fora na Cacharela. Aquí en San Martín Pinario foi cando... Pois, mira que había a niños que eu non collía a pandereta. Foi a cousa así, entre todos os veciños, pois fixeron tan bonita a Cacharela, e entonces estábamos todos emocionados. E dixen eu á veciña do lado, dixen, mira, sabes a cousa, hoxe vamos facer un experimento de outra maneira. E que lle queres facer? Dixen eu, pois mira, vamos poñer, hoxe vamos traer unha pouca rosca, e vamos facer unha pota de café, facer unha pota de café grande, e despois colámola e levámola para San Martín. É bueno, dixen eu, sí, non te preocupes que hai de levar unha pandereta que está aí da rapaza, e ainda de levar eu para ali, xa verás, a de Mari Carmen, que era a nai deste. E levámola, dichos a pandereta, e que lo bueno. Despois sí que nos rimos un pouco, por culpa de que, claro, onde iba que non había pandereta ninguna en San Martín, non había nada. Dixen eu, pois levamos a pandereta, vamos levar o café e a rosca, como se fora lá na aldea. Ademais, era nunha pota grande, como nosotros daquela tiñamos a cociña grande, tiñamos de todo ali, e veña, ala, colalo o café, coa manquiña esa, e todo para lá. Foi así. E triunfou a pandereta? Triunfou, bueno, daquela triunfou aquel día, pero despois xa cantos anos pasaron deso, de que tuvo... Pasarían ben 20 anos, pero a cousa quedoulle sonada para eles. Quedoulle unha cousa así que tal, dixo, ai, mira, daquela sí que había unhas cacharelas bonitas, que non sei que non sei canto, bueno, era verdad. Fora así unha cousa que non... Cando nos viñanos pa aquí había cacharela, pero botabas así uns tronquiños ali en San Martín, porque como estaba a fonte e todo. Pero despois aquel día, cando lle dixen a outra señora do lado, dixen, mira, por que non facemos así? E dixo el, e logo non tes un tizón? E dixen eu, non lle botamos tizón ningún. Porque claro, nas aldeas, pois, era o que lle botabas. Facía a pota de café para o día da festa, e despois botabas o tizón para que... E dixen eu, pero non o temos, dixen eu, eso non o temos, pero ti tranquila que ha de salir o café bo. E foi así, non tuvo máis mérito. Para nada, pero tuvo moita valentía que eles quedaron contentos. Eso foi o mellor. E usted non quedou con gana de seguir tocando despois? Despois xa dende deso, pois están os rapaces, porque eles daquelas ainda sabían eles xa. Xa te acordas de cando era de Alberto e de todo. Pero nada, a pandereta despois quedou aí, sin máis nada. Non tocamos e nada.